O Concello de Ribeira asinou esta mañá os convenios de colaboración anuais coa Creba, Ámbar, Amicos, Faiben e Renacer, que permiten a estas entidades sociais sufragar os gastos derivados da súa labor cotiá en favor de colectivos con necesidades especiais. No día de hoxe vimos de asinar un convenio que temos anualmente que entra dentro dun programa que temos de apoio social ás entidades que teñen a súa actividade dentro do Concello. Estas entidades son Amicos, Ámbar, Faiben, a Creba e Renacer. Estas son entidades que se dedican a diferentes ámbitos sociais e que operan dentro do Concello de Ribeira, non? Pois Faiben para o tema dos menores, Amicos e Ámbar o tema das persoas con discapacidade e, bueno, Renacer no tema da prevención de drogodependientes, temas relacionados coa droga e bueno, pois que menos que ter esa aportación dentro do Concello. Este ano as axudas experimentaron un lixeiro incremento, ascendendo ata os 3.400 euros por entidade, contía que se sumará a prevista nun novo convenio a principios de ano, que permitirá duplicar a asignación. Cando as circunstancias presupuestarias sexan as convintes, pois facer un convenio para o ano, a principios de ano, en torno ao mes de febreiro, e o noso desexo, e así tamén o manifestou o alcalde, vai ser duplicar esa asignación que temos.